A cesión ao Concello de Pontevedra do treito da Nacional 550 dende o estadio de Pasarón ata San Caetano permitirá á cidade medrar cara ao seu acceso norte. A decisión do Ministerio de Transporte supón o desbloqueo urbanístico de varias parcelas na zona que poderían acoller un milleiro de novas vivendas. No limbo, nestas situacións que se dan así tan extrañas en que teóricamente son soares, teóricamente se poden construir, pero na práctica non se poden construir porque están afectados pola estrada, que 550, que esa bolsa de, que non se pode edificar, máximo neste momento que hai tensión na vivenda, pois creo que é unha moi boa noticia. En concreto, son terreos situados entre a glorieta de Pasarón e a rúa Francisco Asorei, na marxa esquerda da avenida de Compostela. Ata de agora estaban afectados pola Nacional 550. O cambio de titularidade reducirá os requisitos de construción. Son 100 casas ou naves ou construcións que nestes momentos están profundamente afectadas e non se pode facer máis que repoñer o que se vai desgastando, se caen as tellas poñelas, pero non se poden facer obras maiores, non se poden facer obras de remodelación, de actualización, pois vai pasar a poder facer. Tras coñecer a decisión do Ministerio, o Concello xa encargou un proxecto de seguranza viaria na avenida de Compostela. Unha actuación que teñen clara é a retirada da pasarela peonil. Tamén se executarán medidas pro calmado do tráfico neste espazo, integrándoo na cidade. O tempo, según se vexa, pois pode, cambiar a perspectiva urbana de todo eso e integralo na cidade, que realmente, se un agora vai pola avenida de Compostela ou mira, eso non está integrado na cidade. Non está, é unha vía dura, dura fora de contexto, non é unha vía urbana. E obviamente vai pasar a ser unha vía urbana. O Concello tamén ten previsto limitar a velocidade de circulación ata os 30 km por hora. Actualmente a velocidade máxima permitida é de 80 km por hora. Así as cousas, Mosquera adiantou que será unha reducción progresiva e que non se aplicará ao completo ata que a estrada non estea transformada.